Hola, buenos días. Soy Felipe Díaz Cachoto, aunque podéis llamarme Cachoto o Cacho, que es más fácil de recordar y de pronunciar. Soy narrador oral gallego y llevo ya varios años viviendo del cuento. Pero ahora llegó un momento en que me gustaría echar a volar un poquito, salir de estas fronteras, como dicen los finos, salir de mi zona de confort y me gustaría viajar a otros puntos de España y conocer otras formas de vivir, otras formas de ser, otras formas de contar, otras formas de escuchar. Así que os quiero enviar como algunos fragmentos de mi trabajo, de algunas de mis funciones, de mis espectáculos, y que al fin y al cabo son pedacitos de mí, y así que conozcáis mi trabajo. Pero hay un problema, es que yo cuento siempre en gallego y no tengo ninguna grabación de mis funciones en castellano. Antes he grabado un cuentito en castellano que os envío también con esto, pero estuve seleccionando unos fragmentitos de algunas de mis funciones en las que yo creo que se puede entender bastante bien. Al fin y al cabo el castellano y el gallego no son tan diferentes. Y si sentís más curiosidad por conocer lo que yo hago, pues no tenéis más que llamarme. Me pongo a vuestra entera disposición. Me gustaría mucho estar con vosotros en vuestro festival y espero que ocurra pronto. Un beso muy grande y muchas gracias. A protagonista desta historia é unha señora así como moi maior, como así un pouco, unha velliña así un pouco encorvadas, con unha nariz así puntiaguda e unha verruga na nariz. E sabedes que esta protagonista do meu conto gustalle moito algo que tamén me gusta moito a min, a súa vasoira. Ela ten unha vasoira parecida a esta. E sabedes que fai esa velliña encorvada co fudiño e a verruga? Sabedes que fai coa súa vasoira? No, hombre, barrer, como vai volar? Barrer, para que se usan as escobas? Para barrer as vasoiras, para barrer. Barre na casa, barre... Home, bueno, ahora non me he visto unha vella bailando así, por aí voando. Por favor, inventanzos. Que pasa, inventanzos? Non sabes como se usa unha vasoira? Bien, pois ahora sí que comezo. Había unha vez unha velliña que estaba na súa casa. E como todo... Que te ensinó a nadar, que te ensinó a nadar. Foi mariñeiro, foi o peixiño do mar. Que te ensinó a nadar, que te ensinó a nadar. Foi mariñeiro, foi o peixiño do mar. O meu avó, cando era pequeniño, todas as noites, viña á miña habitación, sentaba na miña cama e facía unhas cousas. Contábame un conto e cantábame esta cantiga. E todas as noites eu lembro de quedarme dormido escoitando a súa voz, que era así máis grave incluso que a mí, e escoitando a súa voz, quedarme dormido, pero ao cabo das 3 ou 4 primeiras palabras. Que enche, non a chegaba a escoitar nunca entera. Aquela cantiga escoitara o meu avó, porque era mariño mercante, andivera polo mundo nun barco, destes barcos mercantes, e aprendera no Brasil. E quedou prendido nel ese estribillo, ese retroso quedou grabado nel, e cantaba e tarareaba aí todo o tempo. Cando se retirou, eu lembro de andar polo Peirao, dali de San Cibrao, andar polo Peirao e ir susurrando, tarareando, e se non había ninguén, cantando abertamente esta cantiga. E desa maneira, esa cantiga tamén prendeu un pouco en mí. Cervantes, sendo mozo, quixo irse ao exército, quixo alistarse e ir á guerra. E nunha destas batallas que el tamén sabe contar e recrear, disparáronlle na man esquerda. E quedou a man esquerda así. Dende aquel día coñeceuse por un apodo, o Manco de Lepanto.
porque a batalla era a batalla de Lepanto. Naquela batalla a Cervantes a man quedoulle medio morta. Solo a podía usar para cazar moscas. ¡Paz! Ou para poñela de pisapapeles encima do libro para escribir, encima dos papeles para escribir. Se quería rascar a cabeza, tiña que coller e facer así. Se quería rascar o cu, tiña que coller e facer así. Se quería meter o dedo no nariz, tiña que meter así a man, baixar os dedos e meter nada. A primeira vez que Laura viu a dúas persoas xordas falar coas mans, pasoulle exactamente o mesmo que a vos. Non entendía nada. Abollo, que están facendo esos dous? Son persoas xordas, Laura. Falan coas mans. É a súa forma de comunicarse. Falan cas mans, como mola! Mola. A Laura aquela idea de que as persoas falasen coas mans gustoulle tanto que aquela tarde decidiu xogar o seu xogo favorito. Soñar cos ollos abertos. Soñar con un mundo onde as persoas falasen coas mans. Non teño teu tesouro, pero sí que teño algo para ti, que era o que tiña. Un papeliño con máis instrumentos, non, instruccións. Con máis instruccións. E aquelas instruccións decía que había que coller a mesa, doblala así, e que esta era a seguinte figura, a seguinte pista. Un barco veleiro. As abellas zumbaban de flor en flor que se abrían dando seu aroma. Os paxaros cantaban, era un día tan bonito que lle apeteceu moito. Vou a cazar un león, coller o máis grande, non teño medo, mira cantas flores, fermoso día. Un león. ¡Ah! Dixeron as velliñas que sabemos, o instrumento musical máis bonito do mundo é a pandereta. Dixeron as velliñas, a pandereta é o instrumento máis bonito porque, como un galiñeiro, cada ferreña canta ao seu xeito. Soa ao seu xeito, e cando son todas xuntas son un rebumbio como un galiñeiro. As galiñas cada unha canta ao seu xeito e cando cantamos todas xuntas non se entende nada. Vamos a ver se é verdade que a pandereta foi moito rebumbio, a ver.